Ola a todos e todas e benvidos un día máis ao noso podcast. Hoxe vamos a falar sobre o voluntariado e este capítulo tamén forma parte do proxecto Youth Power Unleashed. Entonces, comezamos. Ben, a primeira pregunta que vos quería facer é que pode aportar unha experiencia internacional a nivel persoal? Pois a nivel persoal, unha experiencia internacional pode aportar moitísimas cousas. Sobre todo, eu o que máis destaco é a autonomía que podes conseguir nese ano, porque ao final vas tiso a outro país sen coñecer a ninguén, entonces teñes que sacar de ti as castañas do fogo. Eu creo que é unha experiencia internacional que pode aportar moito a nivel persoal porque te axuda a madurar, a ser máis independente e a coñecer outras culturas e formas de pensar. Ademais, tamén serve para mellorar idiomas e gañar confianza nun mesmo. Sí. Que motivos poden facer que unha persoa non se anime a participar? Pois eu creo que o motivo principal, por unha parte, é a comodidade moitas veces que temos na nosa casa, no noso ambiente, porque é un cambio moi grande que moita xente pois non depende tamén de como estés tú no teu momento da tua vida, non estás disposto a dar ese paso, e logo tamén o idioma. Hai moita xente que o idioma lle tira para atrás porque le parece un conflicto, que é máis complicado todo, entonces non se anima. Sí, como ti dices, moitas persoas non se animan tamén por un medo ao descoñecido polo idioma ou por deixar atrás a familia e os amigos. Que tamén hai xente que pensa que non vai ser capaz de adaptarse. Hai que intentar quitar esa idea da cabeza porque eu a maioría de xente que coñezo que se ha ido de Erasmus é xente que tampouco tiña moito nivel de inglés ou de cualquier outro idioma, ha sabido resolver perfectamente os problemas fora e todo o contrario, ha mellorado moito máis o seu inglés. É como para practicar un idioma sempre tens que forzarte a falalo. Sí, acabaste adaptando, ao Sí. fin e ao cabo. E credes que con isto ten que ver que a situación económica tamén os condiciona nestas oportunidades? Sí, totalmente, porque moitas veces é certo que te dan axudas, pero moitas veces as axudas non chegan e a veces tamén teñes que pagar ti primeiro todo e logo te dan o diñeiro. Entón, se ti desde un inicio non tes ese diñeiro, que fas? Eu creo que tens toda a razón, que a situación económica condiciona bastante estas oportunidades, porque viaxar ou vivir noutro país pode ser caro. Inda así tamén hai axudas que facilitan máis o acceso a viaxar. Sí. E credes que o voluntariado tamén beneficia a persoa voluntaria? Totalmente, porque te axuda a ver tamén moitas outras situacións, tamén a ser máis consciente de as sí, totalmente, porque veis outras situacións de outras persoas, tamén eres máis consciente da sorte que tes ti e tamén eso te sirve para coñecer a máis xente, coñecer outras culturas, abrir máis a mente. Sí, na miña opinión tamén o voluntariado beneficia tanto as persoas que reciben a axuda como a propia persoa voluntaria, porque aprendes moitas cousas, coñeces outras realidades e desenvolves habilidades persoais e sociais. Sí, ves a realidade non só o que te contan, por así decilo. Efectivamente. E pensades que as experiencias poden abrir portas profesionais? Sí, ademais, hoxe en día teño moito en conta iso, que te vayas de voluntariado, que vayas de Erasmus, porque actualmente todo o mundo ten estudos, todo o mundo está moi preparado. Entonces, che piden algo máis. Ese algo máis é ver que teñes a capacidade de decir, vale, pois non me importa de repente irme a hacer un intercambio e cousas así. Eu penso que estas experiencias poden abrir portas profesionais, xa que moitas empresas valoran a iniciativa, a capacidade de adaptación, os idiomas e a experiencia internacional. Ademais, tamén che permiten facer contactos e descubrir novas oportunidades. Sí, é como que dentro de todos os estudos que ten toda a xente é como o que marca un pouco a diferencia, eu penso, non? Sí, totalmente. Pois bueno, isto é todo por hoxe. Moitas grazas por escoitarnos e ata a próxima. Adiós. Chao, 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 chao.